Bueno, tedes que andar con moitísimo cuidado de verdade porque estamos nun dos momentos máis letales das velutinas, nos momentos do ano máis letales. Agora explicamos por qué, veremos tamén ese desenlace terrible dunha morte en Teixeiro esta mesma semana e tamén en Dozón. E que pasa neste mes de outubro para que sexa tan letal por parte das velutinas? Pois mirade, isto é un exemplo, no mes de agosto, un niño das velutinas duns 80 centímetros ten unha media de 2.000 vespas. Pode haber máis, algunhas menos, pero en agosto a media é de 2.000. Mirado o que pasa agora mesmo. O mesmo niño de 80 centímetros no mes de outubro no que estamos multiplica ata por 5 a cantidade de vespas velutinas e pode chegar de media ata as 10.000. Falamos de moitísima cantidade, mirade por aí, dende o Brao ata agora. E non só iso, Por que pasa iso? Mirade, agora está morrendo as raíñas vellas, pero aínda está no niño. Están nacendo e medrando as raíñas novas, que tamén están no niño, e nacen novos machos, así que imaginádevos. E todas esas vespas salen por comida, e salen rabiosas por comida. Ademais, no niño hai certa desorganización, morren as vellas raíñas, nacen as novas, e por iso están máis irritables ca nunca. Isto en que se traduce? Sempre que hai un ataque de velutinas é bastante crítico, pero agora moito máis que nunca. Por qué? Falamos de que precisamente agora hai máis cantidad de velutinas, Rocío, e por riba, digámoslo así para entendérmonos, están máis rabiosas, Non, é a verdade que está sendo dramático, porque en menos dunha semana xa contamos 2 falecementos por picada de velutina. O último que temos do que falar é do de Ramón José do Pico, 76 anos. Este home, concelleiro de Irixoa, estaba rozando nunha leira en Curtis, e mi madriña Yaiza que foi exactamente o que pasou. Ramón José estaba facendo traballos de limpeza nunha leira que el ten cando, sen darse conta, pasou ca súa rozadoira por riba dun niño de velutinas que estaba oculto entre a maleza. Era o mércores, a primeira hora da mañá, e o seu compañeiro, cando el xa lle deu aviso de que estaban picando as velutinas, inmediatamente chamou o 112 e, a pesar da rápida movilización dos equipos de emerxencia, pois nada puideron facer por salvarlle a vida. E precisamente, José Antonio García, do GES de Curtis, avísanos que se notamos que nos pica unha velutina, o mellor que podemos facer, aínda que non teñamos síntomas, é dirixirnos inmediatamente a un centro de saúde. Tiña un obreiro con el, e dice que lle dixo o obreiro: mira, vaite diante cortando, que ahora xe vou co trator. A desbrozadora debeu machacar un niño de avispas e claro, o trator tampouco tiña a cabina nin tiña nada para proteger a persoa. Xa lle perdón, chama rapidamente que me chamaron que me morderon as velutinas, pero foron miles delas, según contaba o obreiro. E nada, 20 minutos pateona. Normalmente, ao final do ciclo do niño, pois, según din, suelen facer a última apuesta, suele ser de reinas, entonces serán as próximas reinas do ano que ven, entonces posiblemente por eso sean un pouco máis agresivas para defender o niño. Recomendamos o primeiro é ir ao ambulatorio ou ao centro médico que teñas máis cercano, é mellor estar ali por si teñen que poñerche adrenalina ou algo. Sabes, non esperar a que che dé o mareo, a que te encontres mal para acercarte ali, porque a veces non dá tempo. Esta morte de Teixeiro foi o mércores, o martes en Dozón outra vítima mortal nunha situación máis que semellante. Falamos de cousas gravísimas, co peor resultado posible e de moitos máis ataques, por fortuna non cun desenlace tan triste, pero atención porque en Río Torto José Luis estaba picando mazás e tamén foi atacado por velutinas. Cando son as 9:20 saudamos xa en directo a José Luis. Moi boas tardes. Buenas tardes. José Luis, efectivamente, ti estabas na tua finca tranquilamente picando mazás e xa sentiches... No, estaba recollendo mazás, sí. Sí, e xa sentiches a picada das velutinas, menos mal que fuche rápido ao PAC, porque senón non a contabas, No, a suerte foi que enxou o meu labio e dixen a muller, vamos rapidamente, popa, tuve unha suerte que estaba o doutor, estaba o enfermero, porque moitas veces se van a urgencia non tería. Por espero 5 minutos máis, porque a min hincharon os labios, eu non a contaba, porque cando cheguei ali, pois xa me doía o peito, a garganta, estamos te vendo, a José Luis, madre mía. Sí, a lengua bueno, toda a cara e todo, deu moito que sacaron os doutores. Sei que os doutores eran moi agradecidos deles, porque eran moi maravillosos e moi bons profesionales. Home, salvaron a vida directamente, José Luis. Mira unha cousiña, porque claro, ti estabas recollendo as mazás, pero a ti picaronche 2 velutinas. Ti bichelas vir?
No, porque xa me picara un home, había homes, e resulta que non me deu reacción. E a verdad, eu andaba por o medio delas, non contaba tampouco que me dera esa reacción, porque había varias velutinas comendo nas mazás, pero como dera reacción, pois eu non di moita importancia, hasta que me tocou primeiro a cabeza, e despois a outra tiña unha camisa máis corta, e meteuseme por a espalda, e esa mateina tireina no caldeiro das mazás, que ainda teño guardada para lavarlle ao doutor das alergias, que me dixo que ia lavara. Claro, José Luis, nós falamos de que fuches correndo ao PAC, pero dentro do PAC tiveches que marchar directamente pro Hospital de Lugo porque precisabas máis atención médica, non? Sí, máis atención médica, e ali tuve, xa pasei para habitacións de críticos, e ali tuve que levar máis tratamento, ali Estuveches moito tempo ali no hospital, José Luis? Pois no hospital tuve desde sábado hasta lunes. Carai, 4 días, 3 días. E agora ainda me chamaron hai pouquín, agora teño que ir a martes ao cardiólogo, porque claro, tuve algo moito apartamento do peito, porque custaba moito respirar, porque ao ter a lengua hinchada e a garganta e eso, pois faltaba moita vida. Claro, José Luis, ti estabas contando ahora que antes non lle tiñas medo ás velutinas, que xa che picaran e non pasara nada, pero igual agora algo de respeto sí que lle tes, non? É que, gracias que tuve unha decisión boa de coller o coche rápido, porque se non collo o coche, eu chegaría, eu morría, eu 5 minutos morría afogado, por a lengua e por a garganta, que non respiraba xa. Creo que tes medo de volver ao campo, non, José Luis? Dis directamente. No, xa chega moi ben. Recoller máis manzás este ano, por lo menos, no, porque ademais estou tomando pastillas porque para dormir, para depresión e para tranquilizantes, que hoxe mesmo por onde que temos unha pista que precisamente que entra, que hai moitos manzanos. Claro, hai que andar con moito cuidado, estamos avisando, José Luis, que ademais é unha época moi crítica. Nos mandamos unha aperta ben agarimosa, que non sei se sirve para loitar contra a velutina, pero agradecemosche moitísimo de verdade que estiveses hoxe connosco aquí na Hora Galega, vale? Bueno, eu teño que andar sempre con a granadina, comigo, xa me doutor que teño que andar. Normal. Por si acaso. Claro, José Luis, porque agora xa eres alérgico, xa che dan reacción e hai que andar ca adrenalina para non ter un susto desas características como que ti tiveches. José Luis, un bicazo xigante, grazas por estar hoxe connosco na Hora Galega. Bueno, a verdade é que toda a precaución é pouca para manter as velutinas a raya. E Yaiza, de que xeito podemos nos coidarnos precisamente para non pasarnos o que lle pasou a José Luis? Pois mira, dicía José Luis precisamente que ia aí ás mazás, non? Entón, seguramente el tiña a súa leira. Pois mirade, o primeiro que podemos facer é inspeccionar a zona. Se temos que ir pois a esta leira nosa, que igual levamos un tempo sen ir, ou a unha zona nova, o mellor é ir un chisco antes, e se vemos por ali voando as velutinas, igual hai algún niño preto, e moito ollo, porque xa non están só no alto, tamén andan na maleza, así que botarlles ben un ollo. Despois, outra cosa que pode ser de vital importancia, ir acompañados. Falábamos antes de un suceso en que pois había unha persoa que estaba acompañada e a outra persoa puido dar aviso aos servizos de emerxencia. Isto pode ser de vital importancia pois se nos pasa algo para que poidan vir os servizos de emerxencia. E despois, a protección, porque o seu sería ter un traxe como o que teñen os apicultores, non en todas as casas os hai, pero aquí imos dar un remedio así con cousiñas máis de andar pola casa. Mirade, especial protección, cara e cabeza, pescozo, maus e pés. Así que con cousiñas que temos na casa, poñemos un suadoiro coa súa capucha e atamos ben nestes cordeliños que teñen. Se poñemos a pantalla, por exemplo, da rozadora, pois xa nos protexe tamén a cara. Despois falamos das maus, unhas boas luvas ben gordiñas para telas ben protexidas e, por último, os nocellos. Aquí os nocellos é unha zona especialmente sensible porque a veces entre que remata o pantalón e empeza o calzado temos aí os nocellos á vista. Iso sí, moito ollo non meter o pantalón por dentro dos zapatos porque entón se ven a vespa e se nos cae do pantalón, pode nos caer dentro do zapato. Mellor que estea por fora, así cae directamente ao chan. Claro, dicía José Luis que unha das que máis lle picou foi unha vespa que se lle meteu na camisa grazas Yaiza e que tiveron que matala aí dentro, pero mentras tanto foi no picando moito, porque dis dúas velutinas que non parece nada, pero dalles moito tempo a irte picando e de verdad que che meten un auténtico apuro. Bueno, señoras e señores, que son as 8:47, nos chamos até aquí.